Benvidos, benvidas á 22ª sesión plenario. Benvidos, benvidas ao concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. Antepenúltima eliminatoria dos oitavos de final. E seguimos, como sempre, en mans do noso xuiz, do xerente da discoteca Hermo en Muimenta e do bar Paz Tibor en Meira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas, que tal? Deseando empezar esta eliminatoria. Antes de nada, Plenario, teño que facer unha pregunta relacionada evidentemente co fútbol porque a pasada fin de semana ascendeu o Meira e queremos saber que tal se portaron no terceiro tempo do Tibor. Ben, bastante ben. De feito, van repetir este domingo, creo. Pois aí, rendindo. Pilláronme currando solo e, bueno, naceu un dente a coche. Pois damoslle dende aquí tamén os parabéns ao Sí, Meira e imos con esta eliminatoria e presentar os dous concursantes que temos no día de hoxe. Por unha banda, xoga con nós o adestrador do Cospeito, Luís Romai. Que tal, Luís? Moi boas. Hola, moi boas. Todo ben. Tamén competindo ao longo da temporada aí co Meira na zona alta da clasificación. Como ves pro Cospeito, Luís, ese playoff que vai afrontar nas próximas semanas? Pois nada, afrontámoslo con moita ilusión. Bueno, sendo conscientes de que eu creo que calquera dos 4 equipos podemos acadar o ascenso e nada, eso, sin nada que perder. E creo que somos un equipo que lle pode ganar a calquera. E nada, pois, ilusión e sin medo ningún. Pois antes do examen do playoff terá o míster o examen de sesión plenario e xogará contra Manu Martínez, o delegado da SD Burela. Quizáis poderíamos lle dar este ano o gañador a mellor selfies do ano. Que tal, Manu? Moi boas. Hola, moi boas, todo ben. Como afrontou Burela esta recta final de Liga aí na Primeira Regional? Pois aí vamos. Non ganamos moito últimamente, pero pasando ben. Pois iso é o importante e tamén queremos que o pasedes ben nesta eliminatoria. A 22ª de sesión plenario que xa comeza e vai no facer con Luís respondendo en primeiro lugar. En esta primeira rolda facemos preguntas relacionadas con ambos contrincantes. Así que vai esta, Luís. Que membro do cadro de xogadores do Burela é irmán de Manu Martínez? Váleme tamén que me digas a posición na que xoga. Dalle, Luís. Pois non o sei. Creo que non o sei. Dianteiro non pode ser, ou creo que non é, porque Jairo non é. Nin Javi Celes, pois... Veña, vou dicir lateral dereito. Pois ben, correcto. É o porteiro, Simón Martínez. Señor, hai que estudiar o contrincante. Sí. Porteiro que non é moi recoñecible porque cambia bastante de estilo físico, pero Simón Martínez, aí está o carismático porteiro da SD Burela. Ahora a pregunta que enda vai para Manu. E vai, claro, a pregunta sobre Luís. Manu, en que equipo de fútbol veterán xoga Luís Romai? Dalle. A que non hai equipos casi por Villalba. Direi o Cospeito, por se acaso. Pois é incorrecto tamén. Xoga no Pol. No Pol de Lino. Non sei se ten o mesmo contrato cos da equipos seniors e tal, pero bueno, aí anda no Pol de veteráns. Pois aí está no Pol de veteráns onde xoga Luís Romai. Imos para a segunda rolda de preguntas. De momento, 0-0 no marcador. Esta vai para Luís. Luís, que rei estivo en Vilalba a penúltima fin de semana de abril para marcar o gol da vitoria do Racing Villalbés diante do Arousa? Dalle. Será Javi Rey.
Pois no, Pablo Rey. Hostia, verdad. Vai o tema de Monarcas, como a cando hubo por Sanxenxo estes días. Pero foi Pablo Rey. En Sanxenxo estivo Juan Carlos, en Vilalba, Pablo Rey, para clasificar o Racing Villalbés pro playoff de ascenso á segunda federación. Tamén desde aquí, parabéns a todo o Racing. Quenda para Manu, tamén vai da actualidade. Manu, que equipo que competiu na segunda regional norte ten o seu nome dentro do nome da nova categoría a que ascendeu? Dache. Como? Repite a pregunta. Equipo da segunda regional norte que ten o seu nome dentro do nome da categoría a que acaba de ascender. O nome do equipo está dentro do nome da categoría a que acaba de ascender. Ah, claro, vale. Casi se me vai. O Meira. Dios, estaba buscando o primeiro Galicia, tal. O Meira. Pois sí, señor. O Meira que ascendeu a primeira regional. Bueno, a verdad que hai que estar lúcido, Pois aí está o primeiro acerto para Manu, 0-1 na eliminatoria, imos para a terceira rolda de preguntas. Esta vai para Luís. En que equipo lucense da preferente xoga o monfortino Adri Díaz Pérez, con pasado na terceira galega? Dalle, Luís. Da preferente. Masarriana. Equipo da preferente lucense. Masarriana. Pois sí, señor, resposta correcta. Debutar en terceira co Barco, e bueno, eu penso que logo vai volver a xogar nesa categoría. Nesa Riana. Quenda agora para Manu. Seguimos nesta terceira rolda. E falamos, pois, dun irmán de Adri. Manu, en que equipo da primeira regional xoga o monfortino Iker Díaz Pérez, irmán de Adri Díaz Pérez? Dalle. O Chantada, creo. Pois no, é o Escairón. Xoga no Escairón. Quedarse no Calasancio, e con minutos tamén no Lemos, foron unha das apostas de Montonto este curso para Escairón. Compañeiro do meu amigo Heitor. Pois mandamos un saúdo tamén aí a xente do Escairón, que está aí pelexando tamén por ese ascenso a preferente, e imos para a terceira rolda de preguntas. Estamos empatados. Luís 1, Manu 1. Vai para Luís. Luís, cita. Chégame con que cites o nome dun adestrador, ou adestradora, que estivera dirixindo a un dos equipos do All-Star 2019 de Burela. Dache. De Burela. Chégame con que me digas a un. Vitín. O a unha. Como? Víctor, Vitín, non estuvo. Creo que sí. Pois sí, estuvo Vitín, estuvo Roberto Fernández, Pablo Álvarez, Pilineira, Jesús Vázquez Tallón ou Jesús Rial. Pero sí, Vitín é un deles. Moi ben, pois quen dá agora para Manu nesta cuarta rolda de preguntas. Manu, cita o nome dun adestrador que estivera dirixindo a un equipo no All-Star Fútbol en Lugo 2022 celebrado en Carballedo. Dalle. Chinchón. Pois tamén é correcto. Estuvo Chinchón, estuvo Roberto Fernández, Paco Corredoira, Óscar Méndez, Pilineira ou... Quen falta aí? Iván Crespo, adestrador do Carballedo, que tamén estivo nese All-Star. Chegamos á quinta rolda de preguntas. Máximo emoción. Luís 2, Manu 2. Pregunta para Luís. Imos coa historia. Luís, que equipo lucense da preferente fai este ano 55 anos? Dalle. Lucense
Da preferente. 55 anos. Super 55. Como se fora un euro. Sí, non sei. O Ribadeo. Pois é incorrecto. Volve a ser a Sarriana, que Joder. naceu no 1968. Está aí peleando por ascender a terceira de novo. A Sarriana. Bola de partido para Manu. Que equipo da preferente lucense fai este ano 45 anos, Manu? Dalle. Tiene máis fácil que a Luis, que teño 4 oportunidades en vez de 5. Vamos a dicir tamén o Ribadeo, logo. No, pois foi o Portamarín, que fixo tamén 45 anos despois de ascender a preferente por primeira vez. O Portamarín. Efectivamente, foi o Portomarín. Chegamos á rolda regular de preguntas. Empate no marcador, 2-2. Imos correndo a repesca. Esta é para Luís. No As Pontes ou na U de Ourense, en cal equipo non xogou o lucense Martín López Ros? Dalle, Luís. En cal Nas equipo Pontes. non xogou Ros? Non xugou nos Pontes, digo. A verdade é que non. Perdona? Que non xugou nos Pontes, digo. Pero non sei. Pois foi no Ourense. No de Ourense. Nas Pontes, Sí, efectivamente, sí que xogou. Moi Sí. noviño cando estivo nas Pontes, pero sí que xogou Martín López Ros, futbolista que andivo pola terceira galega, tamén pola segunda B, e que agora está no manchego de Ciudad Real na terceira división. Bola de partido de novo, bola de sesión plenario de novo para Manu Martínez. Cuartos de final en xogo. Manu, na Milagrosa ou no Viveiro, en que equipo non xogou o mediocentro lucense Luís Díaz Carballido? Dalle. En cal non xogou? Vou dicir que non xogou no Milagrosa, non? Bueno, no Viveiro, non me suena, no Viveiro. Sí, pois foi no Viveiro. Foi no Viveiro onde non xogou. Foi da canteira da Milagrosa, que actualmente está nos Somozos de terceira división. Pois, efectivamente, esa era a resposta correcta. Luís non pasou polo Viveiro, non visitou a Mariña e foi criado na Milagrosa. Pois moita victoria nesta rolda extra de preguntas. O triunfo vai para Burela, 2-3 no marcador. Luís, moitísimas grazas pola túa participación, pola túa paciencia con nós sempre, pola túa colaboración e vémonos onde cadre, nos campos ou nos bares. Moitas grazas. Gracias a vos por todo, polo traballo que facedes e nada. Moita sorte, Manu, no que queda. Gracias, sorte a ti no playoff. Moitas grazas. E Manu, moitísimos parabéns con esta bola extra de partido. Accedes aos cuartos de final, así que moitísimas grazas e seguímonos vendo aquí en sesión plenario. Vale, gracias a vos. Parabéns, Manu. Gracias. Plenario, vémonos na próxima. Moitísimas grazas tamén, como sempre. Vémonos na seguinte. Veña, un Ata abrazo. aquí a 22ª sesión plenario. Seguimos aquí en www.futbolilugo.es. Unha aperta.